boas, benvidos a unha nova serie destes directos de QPC. Seguimos coa intención de ofrecer unha programación continua todos os días ás 3 da tarde, normalmente na canle do Facebook de Que Pase na Costa, despois no diario e no YouTube. Pero os lunes, como botamos de menos o fútbol e as crónicas, pois temos temática futboleira. Martes e xoves temos citas cos alcaldes e alcaldesas da comarca, precisamente mañá martes teremos a alcaldesa de Vimianzo, Mónica Rodríguez, os xoves iremos hasta Mazaricos, os mércores estamos tendo esta semana cita ca comunidade educativa do IES de Baio, e, como dicimos, o luns temos fútbol da costa. Antes de presentar o noso invitado, lembramos que, bueno, por motivos evidentes, este ano non vai haber gala do fútbol da costa co PC, era a 7ª edición, pero non ten sentido facelo. Terá que esperar a 2021, e será seguramente mal pica, porque a verdade é que a boa vontade de todo o Concello e todo o grupo de goberno do Concello Leiro pois nos fai retrasar a nosa intención de ir a Malpica o ano que ven ca gala do fútbol da costa. Demais, imos aló, hoxe falamos con Pedro Gómez, adestrador carballés, que despois de toda unha vida no San Lorenzo pasou tamén polo Bergantiños, de os alto equipos potentes da costa como Baio ou Soneira, e onde este curso además estaba realizando unha temporada fantástica. Falaremos con él un pouco, repasaremos a súa trayectoria, pero antes de nada queremos falar un pouco de actualidade, que ainda estamos pendientes das decisións das federacións e por eso tamén o traemos. Bueno, Pedro, moitas gracias por estar aquí. Hola, boas tardes, Juan. Comezamos ca pregunta obrigada, como che pilla todo isto, como levas o confinamento? Pois eu, a verdade, que tuve un pouco de confinamento, porque xa che comentaba antes que seguimos traballando, a pesar de... Eu traballo aquí no Concello de Carballo, nas instalacións deportivas. A parte de estar cerrado, bueno, tínhamos que facer acto de presencia, que encargarnos de que todo estuvera en bo estado, mantenimiento das instalacións. E sí que a semana pasada xa empezamos un poquinho máis a facer xa máis horas, e creo que xa para a semana que ven, se cambia de fase... de fase 1 a fase 2, me parece que esa vamos a ter que abrir a instalación, a ver si é certo, porque é o que estamos esperando todos. Que tal a familia aí na casa? Como se leva? Bueno, aquí ahora con un pequecho na casa, que dá máis traballo ese que o traballo de fora, e temos que estar aquí, eso, ou non poderse quitar as pilas, que non pare un terremoto, ten ahora 9 meses, é verdad que alegrache a vida por un lado, pero tamén dá moitísimo traballo. Sí, non ven. Sin medo a contagios, cando vas a traballar, ni nada, non eres hipocondríaco nese sentido? Non son... Algo hipocondríaco sí que son, pero a verdade é que tampouco teño moito contacto con nadie na instalación onde traballo, nas instalacións, e sí que procuro manter esa distancia de seguridade, sobre todo cando vas a facer a compra ou a sitio máis público, sí que procuro guardar eso, a distancia e tomar as medidas de seguridade as necesarias, porque ao final o problema se o colles ti tralo para casa e sí que son máis problemas incluso. Entón sí que é complicada a situación. Entendo que na piscina nadar con mascarilla non combina ben, non? No, aí a verdad que de feito falaban de que na agua estar tratada como agua do mar con salitre, pois pues este con os produtos químicos que non son lugares de contacto, pero claro, todo vai a depender da masividade que de xente que vai a utilizar as instalacións. Polo de agua non vai haber problema, pero sí que se non se garda esa distancia de seguridade necesaria, sí que pode ter consecuencias. Nos vestuarios será complicado. Bueno, vimos a la... Comenzamos pola temporada actual, que quedou como quedou. Soneira fixo unha primeira volta espectacular, estando moitísimas semanas no liderato. Tivo algún bache, final plexando man a man co Potente o Pino, co Dumbría, e quedou pois última xornada empatado a puntos co Pino na segunda praza. Como valoras o feito ata ese 8 de marzo? Eso é como que acabo de dicir ti, foi unha montaña rusa, foi un carrusel de sensacións. A verdade que en pretemporada a sensación non eran nada boas, non era nada la guaña, é o que podía ser a temporada, pero bueno, teño un grupo que é moi, moi, moi competitivo, son xogadores que, aparte que este ano conseguimos confeccionar unha plantilla con moita xente da casa,
E sí que ven, é certo que sí que ao principio, pois eso, que a sensación non era nada boas, pero bueno, demostraron que eran son un equipo moi competitivo, que hora de xogar tas habichuelas nunha liga, pois sí que van a dar o do de peito, e sí que se notou que estaban comprometidos ca causa. Empezamos moi ben, despois tuvemos ese pequeno baixón no mes de decembro, e quizás ahora sí que estábamos volvendo a recuperar as mellores sensacións que tuvemos incluso que antes da primeira volta, cando fomos tantas jornadas líderes. Na que aí sí que a verdad tamén todo influía a sorte, os resultados salían, quizás o xogo non era mellor moi continuo entre partido e partido que nos pudera presaxear que a dinámica aquí iba a ser así moi, moi larga, pero sí que xa te digo, no último mes de competición falábamos lo que sí que volvíamos a estar nesa onda e penso que íbamos a acabar ben a temporada porque xa chico estábamos recuperando además todos os efectivos do equipo, estaba xente bastante, bastante enganchada. Era o objetivo meterse aí no playoff, diz que ao principio de temporada tampouco pintaba moi ben a cousa, pero o objetivo era estar arriba, non? Sí, eso non había ninguna duda, nos non falábamos, de feito, cando tuvemos os problemas estes aí no mes de decembro, pois sí que unha cousa quedou clara, que non había un objetivo marcado de decir, non, hai que ascender sí ou sí, senón, eso, tratar de estar o máis arriba posible, tratar de se podes, eso, disputar o ascenso ou un ascenso directo a un playoff, pois o equipo debería estar aí, aparte que sí que era un objetivo que era real e que sí que realmente podíamos conseguir se estaba medianamente ben. Pero, pois claro, é o que falamos, que como a nós tamén había plantillas confeccionadas que querían estar arriba. Estes días falamos de equipos como Lalín, que se quedou ás portas incluso dun posible playoff, o Flavia, que leva moitos anos aí arriba con grandes plantillas, o Negreira, que tiña unha plantilla prácticamente estruturada de xogadores de terceira división, que quedou a mitad da tabla. Ao final non é nada sin selo conseguir os objetivos que te marcas a principio de temporada. Así que, como che dixen, un equipo era moi competitivo e agora, da verdade, sí que intentou dar ese do de peito para poder disputar as plazas de ascenso ou de playoff. Que tal viches a categoría? Ademais deses equipos potentes, despois os volantes, Mazaricos ou Cordeiros, que che pareceron? Eu creo que todos os equipos desta categoría, todos teñen xogadores de nivel de terceira división, con pasado en terceira, en preferente, e creo que este ano que sí que se subiu un poquinho o nivel con respecto ao ano pasado, fai dos anos, porque xa chego, a maior parte dos equipos tiñan armas suficientes como para poder facerse daño, e todos tiñan xogadores, xa chego, con pasado reciente en categorías superiores, sin máis podemos ver, volantes, para min era un, sobre todo a nivel defensivo, tiña 3-4 xogadores de centrales que podrían estar en categorías superiores, o Mazaricos igual, confeccionou a principio de temporada, despois tamén tuvo problemas un plantel bastante importante, o Baggio igual, ca a mesma liña, a mesma continuidade de xogadores que estes últimos anos, e o Dumbría igual, que fixo tamén unha excelente temporada, tamén, creo que o Dumbría de medio campo para arriba, sobre todo, non lle tiña que envidiar ningún plantel da categoría. E agora a pregunta de millón. Os equipos que finalizastes en postos de promoción, Soneira, Dumbría e máis os Ordes e Betanzos, negastes vos a xogar esa teórico, ese hipotético playoff express. Como credes que vai acabar todo? Xa estades pensando no novo proxecto do curso que ven? Vos, agora se fala tamén un pouco de coeficientes deportivos, contades con estar en preferente. Como credes que vai acabar todo? A ver, primeiro o tema de que non negáramos a xogar, creo que é evidente, porque aparte creo que foi en todas as categorías, porque están exigindo uns requisitos en primeira e en segunda división, ligas profesionais, que son imposibles de cumplir aquí nas nosas categorías. Aquí en primeira e en segunda división están falando de establecer test 24 horas de empezar cada partido, o nivel que che exixen os protocolos de adestramento tamén son imposibles de levar a cabo por os nosos equipos, unha por persoal que estamos o adestrador, a veces o segundo adestrador, como moito un preparador físico e pouco máis. Despois as instalacións tampouco che poden permitir facer esos protocolos a nivel de vestuarios, a nivel de campos de terreos de xogo, o sea que é moi complicado, sobre todo a nivel de, xa te digo, de test. Veso que é inviable porque teríamos que estar mellor tamén confinados ou ter que estar concentrados antes dun partido, este risco é moi grande, porque con que este unha persona contagiada, pois pode, eso, como se está vendo en outros países, que pode arruinar
un verdadeiro Cristo. E despois, o que van a levar a cabo? Pois non, non sei, agora parece que se están, eso, están se escuitando cousas de, xa de categorías superiores. Penso que non se vai a xogar, a verdad. Todo apunta que non se vai a xogar, incluso dudo moito que se poda chegar a xogar en terceira división. Pero claro, ahora estamos a expectativa de todo o que poida pasar. Estábamos falando xa incluso en terceira división do posible ascenso do Boiro, que conllevaría un ascenso máis de primeira preferente, despois, o mismo pasaría de segunda a primeira autonómica, de terceira a segunda autonómica, o sea, sería todo un efecto cadena. Esa chico, ahora mismo sería especular, pero bueno, pensamos que pode haber unha posibilidad importante de que podamos ascender esta temporada a preferente. Máis, sobre todo, a rabia que dá no noso caso estar empatado a puntos co Pino, que bueno, sin haber disputado tampouco o partido da segunda volta. E claro, por mellor diferencia de goles, parece que lle van a dar o seu primeiro posto, pero claro, hai que esperar a ver acontecimientos. Che parece que non hai descensos? Parece che unha medida acertada? A ver, nadie vai estar contento con todas as medidas. Está claro que ao non haber descensos, que sí que van a comprometer as categorías para este ano, porque, de feito, falase da reestructuración de todas as categorías, facendo dous grupos en vez de un, ca limitación que che vai a presentar tamén, que non sabes como vai evolucionar esta pandemia para a temporada que ven. E sí que penso que o tema de non descender, de non haber descensos, pues bueno, os equipos que estaban en postos de descensos diránse que tiñan posibilidades moitos de salir. Sería insusto, pois sí, con 8, 9, 10, 11 jornadas ao mellor en alguna categoría de por xogar, que equipos ao mellor que estén a un punto da salvación que teñan que defender. E bueno, pues mira, toda medida que haya que tomar drástica, sempre que non vayan pro suizo dos equipos, pues benvido sea, en tanto para arriba como para baixo. Se tens que abrir a man a hora de ascender os equipos, pues tamén benvido sea, e a hora de descender igual, pues bueno, está claro que se estamos nesa situación, pues tamén é un caramelo que lle poso aos equipos. De todas formas, se están falando ahora que os equipos que estaban xa matemáticamente descendidos, é algo que sí que creo que cambiou, que non, que van a perder a categoría, que creo que hai moi poucos casos a nivel gallego. Sí, na terceira, na nosa terceira, por exemplo, ou xa na nosa segunda, podía haber algún, bueno... Eu creo que non, creo que incluso na segunda da Costa, creo que non hai ningún caso de equipo que estuvera matemáticamente descendido. Caray. Pues teremos que ollar esa opción. Ollando o futuro, que situación crees que vai vivir o noso fútbol afeccionado os vindeiros anos? A crise económica seguro que nos afecta. Crees que os campos van a estar baleiros unha temporada, que van faltar, que clubs van a ter que desaparecer porque non vai haber patrocinadores, ou que todo vai seguir igual? Ti que crees? Pois non sei, eu creo que de todo se sale, que se non é dunha maneira vai ser doutra. Se hai menos potencial económico, pois iso tamén fortalecerá os equipos que traballan un poquinho máis a base, tirar máis de xente do povo e intentar eso, facer equipos que representen a mellor a comarca na que este ese equipo. Habrá que tirar dunha maneira ou doutra. O fútbol sempre vai existir. De todas formas, falan sobre as limitacións que pode pasar para a temporada que ven, sobre todo ao principio, no tema de asistencia ao campo, de que se vai a xogar a porta cerrada. Eu creo que van a poñer limitacións, pero nunca a porta cerrada, porque de feito creo que ahora na fase 2 pode haber espectáculos ao aire libre sempre que garantices que estén sentados agardando unha distancia de seguridade, creo que hasta 400 personas, creo que eso se pode levar a cabo nos campos de fútbol. Pues tampouco somos quitando algún equipo que, como é o caso mellor do Fisterra, que meta moitísima xente nas instalacións deportivas, pois penso que non, que eso que se pode solucionar de unha maneira factible. Despois, claro, está o tema económico, que as empresas, pois a mellor hora limitarán o gasto no deporte, os concellos igual, despois de tanta inversión que se está facendo a nivel estatal para poder conter esta pandemia, pois supoño que tamén moitos concellos reducirán o aporto os clubes deportivos, pero bueno, o fútbol sempre seguirá aí, e dunha ou de outra maneira, pois penso que sairá adiante. O necesitamos, non? O que sempre dicimos. Bueno, falamos un pouco da túa volvemos atrás, non? Da túa trayectoria
a ver si ao longo desta semana a Federación solta algo máis e vai dando directrices. Fálanos, xogaches moitos anos no San Lorenzo, pero antes, cando nas categorías de base xa xogabas o fútbol, onde xogabas? Sí, pues mira, eu empecé a xogar, era un cativiño aparte, que era moi, moi, moi menudo, ora tampouco non é que crecera moito, pero sí que empecé a xogar nas escolas deportivas que daquela época había xa nas instalacións de Conservas Calvo, que se xogaban antes, eran as escolas deportivas do Bergantiños. De feito, se mal non recordo, o coordinador de todo iso era o mítico Mila Ovellera, que está agora no Rápido de Bozas, que estuvo adestrando despois de estar aquí en Carballo, moitísimo lado, as Pontevedra. Empecé aí, porque non era como ora, que ora hai moitas opcións de poder xogar, pois non é no Sofán, é no Coristanco, no Bergantiños. Aparte, en cada, por exemplo, no Bergantiños, a mellor hai 5 ou 6 alevins, hai 5 ou 6 benxamins. Antes había nada, fixemos unha liga interna, que me acordo, e de feito desa liga interna saíran moitísimos jogadores que chegaron a xogar pois, en terceira división, en categorías altas, en preferente. Empezamos máis ou menos así, facendo como unha especie de liga interna regulada por nós. E nada, despois acórdome que desde xa fai moitos anos. En infantiles sí que estuven tamén no Bergantiños, que aparte que se xogaba na Liga da Costa, non había Liga Galega ni nada. Despois en cadetes tuve unha mala experiencia de saúde, tuve unha hepatite, non é como ora, agora a hepatite, pois con unha medicación cuídase, curase xa sen facer aislamento ni nada, eu estuve aislado xa daquela época na miña habitación, sin poder xirarme hacia o lado onde estaba o fígado con tratamento, e botei esa temporada e a siguiente non poden xogar. E despois acórdame que marchei en cadetes xa non poden xogar, en juveniles marchara con Gonzalo o da Bombonera de aquí, que despois subo no Bergantino, en Laracha, pois marchamos para o Buño, porque tínhamos ali conocidos, e subamos ali os anos de juveniles, que alternaban os juveniles con maiores. E son categorías base. E despois, como foi? Despois, onde foi? Despois, aí sí, subei, fiz unha pretemporada co Bergantinos, que me chamara Cayetano, que estaba de adestrador, ao final non quedara ese ano e fichara con Jesús Martín no ZAS, que acababan de descender a primeira autonómica, e despois xa pasei para o Verdillo, 7 ou 8 temporadas, que creo que foron das mellores tamén da historia do equipo, porque competimos moi ben, conseguimos ascender o equipo por primeira vez a primeira autonómica. De feito, un colaborador teu, que era Manolo Varela, tamén coincidimos nese equipo. E sí que era unha primeira autonómica moi potente, había un solo grupo e sí que había equipos sempre moi moi fortes, como Narón, como Mugardos, Montañero chegou a coincidir con nós, a Coliseata do Sar, que era un filial do Compostela, e sí que era unha categoría moi moi forte. Despois, con 31 anos máis ou menos, retireime, asqueado do fútbol, empezar a sacar o curso de adestrador, e sí que a máis viñera co descenso, descenderamos a segunda autonómica, pasáramos un ano bastante problemático no equipo, cambiara moito a xeración de xogadores que empezáramos con Chigo Puñal, Manín, Óscar, xogadores que Beche, xogadores que levábamos ali toda a vida, e sí que quedei algo asqueado do fútbol e incluso non botei nada de menos, hasta que despois empecé a xogar en veteranos e nada, hasta agora. Cando foi ese punto no que ti decides ser adestrador? Houve algunha persoa tamén que che meteu ese gusanillo, ou xa desde pequeniño ti sabías que ibas acabar adestrando? No, a mí a verdad que me levaba incluso máis idea ao fútbol do que me levaba na actualidade. Nesa, con 20, 18, chupaba o fútbol por un tubo, moito máis do que ves agora mesmo. Sí que creo recordar que empezaba, como fora, Óscar Suárez iba a facer o curso no Deportivo, na Escola do Deportivo, daqui de Carballo iba el, despois iba Lema, o de Malpica, iba Sebas, un chaval de San Román, Chema Iris, que está agora no Bergantiños, e Geli tamén ese ano. Empezamos a tirar un polo outro, comentei, e ao final quedamos, éramos a, como nos chamaban os de Muros, estaba Felipe, algún máis, que nos chamaban a mafia de Carballo. E íbamos, e fixamos, de feito, moi boa relación. E todo empezou así, empezamos con nivel 1, despois empezamos con nivel 2, e despois dicía, agora que estamos, aparte que había que parar un ano, vamos a facer un nivel 3. Acórdame que Chema me dicía que no,
que non ya, que total o nivel 3, e de joder, agora unha vez que estás, pois pues acabaremos todos os niveles de adestrador. Foi eso, tiramos, empezamos a tirar un polo outro, ao final foi como levamos a cabo. Día de hoxe ainda xogas os veteranos, dis? Sí, este ano cambiei, estou no San Román, que me queda tamén aquí ao lado da casa, botei tamén moitos anos no San Lorenzo, que non quita de que seguro que volveré a xogar ali tamén. Pero sí, o que pasa, eu teño un corpo escombro pa xogar, xa me lesionaba moitísimo cando xogaba o fútbol e ora máis. Eso que ainda, pues, bueno, fago de deporte, trato de manterme en forma, boa alimentación e tal, pero bueno, teño moitísimas limitacións a nivel físico que me impiden moitísimo. Teño moitísimas lesións, de feito, eu sería unha especie a analizar para a fisioloxía, porque debo estar, pero feito de achivo, de escombro. Unha liga ben bonita, en todo caso, dos veteranos da Costa, non? Sí, foi crecendo estes últimos anos, así que hai xogadores de moito nivel, xa chigo, os equipos que estábamos arriba, os 5 ou 6 primeiros de primeira división, sí que teñen un nivel altísimo. E aparte disso, ti agora vas cumplindo anos, agora teño 41 anos, cada ano pues, vas te facendo máis bello, na categoría van entrando xogadores máis novos. Por exemplo, estes últimos anos no do Zas, que apareceron Josito, Braulios, Víctor Vecino, pues, jugadores son mellores que se acaban de retirar, incluso jugadores que acaban de competir en preferente, un primer autonómico, claro, esa diferencia sí que se pode notar. Despois, co paso dos anos, ao final somos todos igual. Pero a esas alturas, ademais da vida, xa te levas cruzando con eses jogadores seguro durante 20 anos igual, e tamén se xenera así, cando vas de campo a campo, tamén se xenera aí unha relación especial con todos os rivais, non? Sí, a ver, hai xogadores que viven dunha maneira diferente a que vivo eu. Ca idea de que me encanta xogar ao fútbol moito máis que calquera outro aspecto no mundo do fútbol, incluso que adestrar o todo. É a chispa que che dá xogar un partido de fútbol, e tomo solo como diversión. A mí non me limita nada o tema de eso, que estuvo estes anos no San Lorenzo, e ora no San Román, intentando ganar ligas, ganar copas, estaba sempre aí disputando, pero é o que menos me importaba a mí, non? Prefiero ir ao domingo a xogar, sempre desachivo que as lesións que non me limiten e que non me impida xogar, pero sí que prefiero eso a ter que comerme o tarro. O tarro xamo como a mellor co Soneira ou cos outros equipos nos que estuve, cando te estás xogando en descenso, xogando en ascenso, pois non, agora en veterano vas a disfrutar, e sí que coincides con xogadores que levas toda a vida xogando, desde que era souvenir incluso, e sí que faz amistad, claro, conócelos desde fai máis de 20 anos, eso. Que tipo de xogadores, por certo? Uf, pues eu tampouco sou moi... Eu, como lle digo, non xogadores, eu seguramente... É o mellor, non, pero bueno, seguramente non xogaría ahora mesmo no Soneira, onde estou agora adestrando. Eu xogaba no... Era un comodín moitas veces por entrenador, por iso tamén moitas veces casi sempre xogaba. E sí que onde máis soía xogar era no medio do campo. Eu era un xogador que iba moi ben de cabeza, despois sempre me dicían que eu sempre xogaba para atrás, nunca me complicaba. Podo xe dicir Manolo, iso podo xe comentar ele. Pero sí que sempre foi un típico xogador de... A mellor sí, que é moi válido para os adestradores. Era moi cumplidor, era un tío moi estricto hora de xogar. Ora, nos veteranos trato de relaxarme máis e de intentar facer máis cosas. Pero sí que cando xogaba sí que era iso. Un xogador máis de contención que ofensivo. Xogar fácil, non? É un pouco tamén... Sí, sin complicarme. É un pouco tamén o que lle pides aos teus equipos. Como che gusta que sexa o teu equipo como adestrador? Pois mira, nesa posición sí que sempre tome un xogador así específico. Podes dicir ora de la Sierra este ano que está conmigo, que é un xogador que recórdame moi tamén nese sentido, de que eso que ele ten máis cosas das que teño eu, pero sí que é un xogador que é unha lidiza para un adestrador, porque sabes que se lle pides un traballo que xo vai a cumplir. O sea que, pues, para mí é unha posición básica. A mí gustame xogar, creo que ora eu non gaña nadie que cos meus equipos, gustame xogar moi aberto, xogar con ter moito control do que pasa no terreno de xogo, e sí que para mí é fundamental que no medio do campo que haya sempre un xogador ancla que intente equilibrar o equipo, porque sin equilibro, como en todo na vida, non vas a ningún lado. E extremos, extremos ben abertos, entón, ou laterales? Como, perdona? Extremos ben abertos ou laterales profundos?
A ver, todo depende dos jugadores que teñas. Se tens un laterales que tal... Eu sempre fui máis de laterales moi profundos e de extremos por dentro. Tamén se tens extremos que che vayan a dar moita amplitud e moita profundidade ao equipo, sería unha tontería. Pero sí que eso é o bonito do fútbol, que un mismo modelo, un mismo estilo de xogo te permite esas variantes de poder atacar con laterales por dentro, laterales posicionales ou laterales profundos ou extremos abertos ou interiores, extremos que se fagan máis interiores e que che den esa superioridade numérica que me gusta a mí por dentro, que tamén vexo que é moi importante. Estive xa aí no Bergantiños no banquillo da man de Javi Lavandeira, pode ser un dos espellos que tive xa ao longo da túa carreira tamén. Eu con el coincidí na escola de eso, foi o adestrador noso, profesor noso na escola de adestradores, primeiro de, se mal non recordo, eu non sei se fora de técnica, despois de táctica e incluso creo que de reglas de xogo. Eu no Bergantinos, cando hubo cambio de directiva, incluso comentaron a min a posibilidade de falar con el, porque el estaba, creo que dirixindo nesa época o infantil do Deportivo, eu comentei, de feito eu estaba de vacacións en Ibiza, surxiu todo moi rápido, falara con el, e despois el quería que quedara eu de segunda adestrador con el, e sí que temos unha metodoloxía moi parecida, a verdad que neso sí que coincidimos, que a maneira de adestrar con moito xogo de posición, moita exposición, moitas tareas dirixidas de espacio reducido. A verdad que sí que nese aspecto sí que coincidimos moito. Quizás eu a mellor son algo máis alegre a hora de xogar, de expoñer un poquinho máis, de ter menos limitacións a hora de levar a cabo nos partidos. Pero sí que neso sí que coincidimos desde o primeiro día. Eu conocí da Escola do Deportivo, xa te digo, e sí que na hora de preparar os adestramentos era unha delicia, para min, a hora de ter que preparar tareas para poder organizar e dividir os grupos, pois sí que coincidíamos moitísimo, como xogos de posición, sobre todo en esas categorías con xogadores con un nivel moi alto, pois sí que eran unha delicia, os xogos reducidos, xogos adaptados, era todo eso. Sin máis dicirse que non tiñamos nin preparador físico, tanto que está ahora de moda que tes adestrador físico para ter o equipo mellor con un nivel físico, un tono físico durante a temporada que se permita competir, adestrador de porteros, pues, tínhamos adestrador de porteros, o traballo era todo integrado, non había traballo condicional específico, sino que traballamos todo a partir desas tareas, e funcionou. Como digo aos jugadores, funciona hasta que non ganas. Cando non ganas, botas a culpa a todo o mundo, botas a culpa que os jugadores están mal físicamente, que salen, que adestras así desta maneira, claro, eso non funciona ahora a cabo de... Eu escoitei incluso que eso só valía para rapaces. Todo vale se tens unha idea de como traballar. Eu penso que é unha maneira conseguirnos un ascenso a terceira división, a min conseguimos un ascenso a primeira autonómica, conseguiume que a mellor está no posto que podes ascender a preferente. Penso que todos os métodos son válidos. O que non consigo é que me digan a mí, no, que senón os jugadores non están ben físicamente. Igual que eu tamén podo dicir que a mellor un equipo que estea moi traballado físicamente, que ao mellor despois con balón que estea moi limitado. De feito, eu tamén lle comento moito aos jugadores que eu adestramos 3 días a semana, ¿no? Normalmente martes, xoves e venres. 1 hora e media de adestramento continuo, sin parar. Son 4 horas e media a semana de adestramento. Eu penso que se esas 4 horas e media lle quitas balón, unha tarea, un día, outro día, outro día, outro día, tal, pues ao final esas 4 horas e media de fútbol quedanse en 2 horas, 2 horas e media, despois non podes exigirlle nada a un futbolista con balón que te falle accións técnicas ou accións tácticas, porque veso que non... Que, o sea, non o concibo así. E a parte que eu sufrín como futbolista, que eu había días que me acordo que o adestrador que non sacaba nin a bolsa dos balóns. Os martes era moi típico que o adestrador que non sacaba os balóns. O xoves tocabas a mellor algo, o viernes deixabas de xogar un partido, despois... o día do domingo, o día do partido, pues, dábanche un balón e non sabías que facer con ellos. Eso é así, claro. A burbulla igual no que hai alrededor do Bergantiños tamén é como moi densa, non? Como? Non entendo a pregunta. Quero dicir que no Bergantiños ser así un equipo referente, longe de toda a humildade que hai na costa, un pouco máis potente e así fachendoso, sí que moitas veces se fan máis grandes as cousas do que realmente son. Sí, ao final ven sendo un equipo máis, así, hai categorías, en cada categoría hai 5 ou 6 equipos, ora creciu moitísimo, non sei se estamos falando de 500 ou de 600 rapaces. No fútbol base, hai de todo, hai equipos as que teñen moitísimo nivel, equipos ves
o equipos de primer año que van, que son los que van a seguir esa progresión, después a mejor equipos más para complementar, para promover la práctica deportiva, pero después hay de todo, e incluso no tema de adestramentos, yo por lo menos cuando estaba, acuérdame que yo estuve en un cadete de división de honor, después ya estaba con el primer equipo y teníamos este modelo de adestramiento. Félix, que después marchara por Ovalle, también seguía una misma metodología de adestramiento no infantil de Gallega, pero después no se seguía esta misma metodología de trabajo, ni se imponía. Años después, pues no sé, yo ahora llevo muchos años fuera del club, no sé cómo se está trabajando, pero sí que es cierto que no es meter una puya ni mucho menos, pero bueno, un club que trabajas con 500 o 600 rapaces debería exigirse que por lo menos cada año que fuera subiendo alguien al primer equipo, como por ejemplo tenemos aquí no Balonmán, aquí con Silla en Carballo, que a plantilla prácticamente de jugadores todos do povo, que pasaron por todas las categorías inferiores, y además que se crea una situación más de identidad con el club, que con paso dos años, pues esos jugadores cuando dicen de jugar van a ser socios, van a seguir indo a Balonmano, de hecho, podemos ver, yo trabajo aquí esa chico en las instalaciones deportivas, y tenemos 400, 500, 300 personas todos los partidos de un deporte más minoritario como el Balonmano, que para mí es un espejo, un referente a seguir. Sin duda, sin duda. Pregunta por aquí Alberto Pose, ¿de qué te sirvió adestrar, o que falabas, adestrar en la base? ¿Qué diferencias hay también de adestrar en el fútbol aficionado de Modestos? Pues, de hecho, cuando estaba en la base, yo tenía muy claro que quería adestrar en categoría senior. Igual que cuando la bandera me dijo de ir de segundo adestrador de él, también tenía muy claro que yo no, creo que no son válidos de segundo adestrador, porque son una persona muy... Muy, eso que me gusta hablar, por ejemplo, ahora con Pichón Oceanera, incluso con Manel, gustame mucho debatir cosas, pregunto, yo incluso, no me costa nada tomar decisiones, muchas veces son decisiones que toma Pichón o que toma Manel, porque me gusta consultar y tener consenso. Pero sí que no veía. No tema de fútbol base, son quizás, tienes que tener un poquito más, no, más paciencia, iba a decir paciencia, pero no, paciencia nos dos de maneras distintas, pero hay que tener mucha paciencia también con senior. Pero sí que no fútbol base, por ejemplo, esta metodología que estoy hablando de trabajo, de trabajo todo integrado, con juegos de posición, faciana, pero perfecto. Estamos hablando de chavales, yo por ejemplo, el primer año estuve con infantil de Liga Gallega, el segundo con cadete de División de Honor. A pesar de que, por ejemplo, ano de cadetes que quedamos abaixo, había un nivel muy bueno de jugadores, que técnicamente, para a edad que tienen, están por encima de la media que muchas categorías. Y así que yo planteaba trabajos de estos, de archivos, juegos de posición, una posición, un partido reducido con premisas, hacían eso perfectamente, muy, muy, muy bien. En seniors, también, en los niveles que estoy ahora, pues sí que pueden no hacer perfectamente. Quizás atención, xa che digo, en chavales a mellor costa máis, una vez que se integran as tareas, sí que van a hacer perfectamente. Pues no, o que che digo, iba a decir o da paciencia, pero son distintos tipos de paciencia que debes ter. Penso que podes traballar dunha maneira ou doutra, en categorías base e en categorías senior. O que non ves a mellor ben, en categorías base, a mellor, o traballo que eu viví moitas veces e que se veía de outros adestradores, de un traballo condicional que non ven ao caso, sí que vexo importante tamén, que eu non o limito, de feito, dicíache que nós traballamos todo integrado, pero non, de feito, eu promovo que os jogadores, se teñen o seu tempo libre, pois algún día da semana que non adestren, facer un traballo de prevención de lesión, facer un traballo de condicional que lle permita, pois, incluso rendir un poquinho máis, porque a todo mundo lle gusta estar ben, eu, por exemplo, vou a nadar, vou a correr, podo facer bici, pois os jugadores tamén. Eu creo que incluso é algo que non te limita, senón que se vai a beneficiar despois para o traballo do fútbol. En chavalins, pois sí que penso que máis que traballo condicional, máis de prevención de lesións, porque tampouco o fútbol é un deporte exigente como a mellor outros deportes máis individuais que se requieren un sacrificio físico moito máis exigente. Hablabas de Pichón y Manel, vos, sin duda, vos asesores. Luego preguntaré a que me manda Pichón por ahí, por la red. Pero estiveches también un año y medio, ¿no? Si no me equivoco, en Baio. ¿Cómo fue esa experiencia? Pues mira, hubo también, fue eso de otra montaña rusa. Empezamos,
con moitos problemas. O equipo viña de descender de primeira autonómica, está, queríase prácticamente reestruturar, o sea, reestruturar. Os jogadores estaban moi, moi decaídos, había moitos jogadores que non iban a continuar, jogadores que levaban ali toda a vida ou que se iban a retirar, ou xa chico, que tiñan ofertas de outros clubes e que non lle apetecía dar outro paso máis costoso, bueno, outro paso máis atrás a segunda, e costou moitísimo traballo confeccionar a plantilla para conseguir que esos jugadores que tiñan moi bo nivel igual en primeira autonómica, de feito os dos anos anteriores, o ano anterior quedaron moi ben clasificados, pois que seguiran o proxecto. Conseguimos que quedaran, o equipo empezou de menos a máis, e despois que demos un nivel moi, moi, moi alto, conseguiramos o ascenso, creo que ademais que co récord de puntos da historia da Liga da Costa, e despois o ano seguinte sí que foi, bof, eso, foi o peor que le ha vivido a história do fútbol. Foi un ano que, sin máis, eu tiña, de feito, mira, tiña unha oferta do Soneira para competir ese ano, esa temporada, cambiar de equipo. Non o vía moi ético porque acababa de ascender ao Baio. Bueno, creo que aparte que os capitán falaran conmigo para que continuara. Decidín seguir con moitas dudas, non polos aspectos dos jugadores, nin moito menos, sino por outras cosas que creo que non viñeron ao caso e que me fixeron dudar moito. E despois sí que empezamos moi mal no tema deportivo. Non moi mal, senón que as sensacións tampouco eran malas. O equipo creo que deu nivel, porque creo que foron 10 ou 11 jornadas. Pois, competimos moi ben, ganamos partidos. O que pasa, estaba moi, moi, moi limitado o equipo. Sin máis decirse que, pois, bueno, o ano anterior acabáramos que a diantera eran MC, Javi Suárez, estaba Santi Díaz, estaba Pieto, que xogaba moitas veces de falso 9. Pois ese ano hubo partidos que tuven que xogar con Isaac, que era o lateral dereito, e que estuvera comigo en categorías base, que en categorías base, pois, bueno, xogar a delantero, pois xogando con el arriba, con Pepe incluso alguna vez de dianteiro, con Rubio. Estuveramos sin Javi Suárez, que a probar a posición de policía estaban en Ávila, estaba MC prácticamente non xogou, Santi Díaz tamén apenas xogou, despois estuveramos a Brais Lado e abandonar o club. E non tiñamos, o sea, a nivel ofensivo non tiñamos un xogador co que competir a maior parte dos partidos. E a pesar de eso, pois sí, había veces que perdíamos pola mínima, partidos que perdemos que non merecíamos, o equipo estaba de feito un fora de postos de descenso, e ao final decidín abandonar o club antes de que me votaran, porque como sabía que había unha persona que xa tiña dudas nun principio conmigo, pois eu non contaba con eso, pois decidín sairme do barco antes de que me votaran, antes de perxudicar ou de que haya alguén incómodo nun club. Son eu o primeiro, non teño esta necesidade de estar adestrando, teño o meu traballo e para mí isto é un hobby. E superoume moitísimo a situación porque, xa te digo, foi moi, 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 moi duro porque non a entendía, porque xa non era unha cuestión de resultados, senón algo que estritamente fora de, penso que, do nivel futbolístico, a máis vindo da situación de que viñamos do ano anterior de conseguir eso, unha liga e de creo que acabar con unhas moi, moi, moi boas sensacións porque fixéramos unha segunda volta espectacular, tanto a nivel de resultados como de xogo. Logo pasas directamente xa a Soneira, onde estás, dous equipos ademais que sempre se miran un espello, sempre parece que teñen aí como unha rivalidade sana, consideramos desde a distancia. Que similitudes e que diferencias atopas entre os dous clubes? Pois, bueno, mira, primeiro dicirche que eu cando deixei non tiña pensado de estar nun ano, e ao final creo que botei un mes e medio, dos meses. Chamoume Manel outra vez, habían destituído a Rafa, que conste que aparte que parece un tío señal, un moi bo adestrador, xa xoguei contra ele tamén, imagínate, xa o conocía de anos atrás. E así que ao final, bueno, decidiron destituílo e volvimo a chamar, e non contaba, de feito, hasta me parecía unha putada, porque estaba nunha situación que non tiña, o sea, ninguna necesidade, ningunhas ganas de adestrar. Ao final, non sei como me enganchou, e mira, levo dous anos e medio aí. As similitudes, pois, mira, trátase de dous concellos que estaban limítrofes, hai unha gran rivalidade, os dous tamén están formados de moitos xogadores que son do povo ou moi próximos, que teñen moita continuidade. E despois sabes que é outra cosa que máis me chama a atención, que son moi do seu clube. O sea, son en Vimianzo, a pesar de estar o Baíñas, de estar o Castrelo, de estar o Soneira, pasa como un Baio.
son ali son moi do Vallo, en Vimianzo son moi do Sonida. Son, a pesar de que digan que non hai moita afición en canto a afluencia de público nos partidos, son xogadores que se levan criado, pois mira, desde pequeniños juntos, a pesar de que un mellor tomaron un camiño por un lado, outro por outro, que variaron o seu curso futbolístico, pois sí que son moi moi do povo. Moitos xogadores que fichas despois para o Sonida, incluso para o Vallo, identifícanse moito despois co equipo, como nos pasou a nos este ano co caso de, por exemplo, de Leilán ou de Diego Lois. Son xogadores que xa ao momento, pois son xogadores os do Sonera, a xente que é dali do povo que xa te involucra no equipo en todos os aspectos. Que foi o que máis te sorprendeu do club desde que estás? Pregunta o teu bo asesor Pichón por aquí. Pois o que máis me sorprendeu é a confianza que me deron, porque eu, pode xo dicir el, en 2 anos e medio, eu creo que lle puxen o meu cargo a disposición mínimo 3-4 veces. Porque eu xa chico, son moi cuadriculado, tío. Se non salen as cousas, se veso que hai cousas que non me gustan, se veso que o club a mellor que non está contento ca situación e tal, pois a mí gusta estar moito en contacto con eles, de falar e de tal, e sí que tal, desde un primeiro momento xa te digo, foi unha locura, eu pensei que estaba de paso ali, e ao final levo 2 anos e medio, como me decía Ale Figueras, ou Ale Figueras, perdón, de la Sierra, dicía, me vas a ser o Ale Ferguson do Sonera. A verdad que non contaba, porque incluso eu viña de estar anos atrás no San Lorenzo, que eu estuvera ali xogando moitos anos, estuveramos a un nivel moi bo futbolísticamente, e cando chegou a segunda temporada antes de acabar, o presidente era Jaime, o irmán de Óscar, e xa lle comentara que non iba a continuar seguramente porque necesitaba un cambio para os jogadores, sobre todo, mellor, que non se estancara todo, e para mí. Pois no Soneira foi esa chivo, non sei, unha cousa levou a outra, sempre houve unhas boas palabras, sempre houve confianza, houve problemas que se solucionaron e sempre fortalecendo a min, cos xogadores igual, os xogadores sempre estuveron ao pé do cañón para animarme, en caso de que eso sí que é moi jodido de ver en ningún lado, que o adestador que este decaído e que os xogadores se sabemos que se teñan que levantar a moral, estaría eternamente agradecido, xa chico, porque eu contra o Soneira incluso moitas veces xa como xogador hasta tuve problemas, tuve tan ganas e tuve tal, é un tío que vende fora de Carballo, que me trataron como me están tratando, con esta confianza, pois non, xa xa digo, non hai maneira de agradecer, non? Outro peso pesado do vestiario, como a Pichi, pregunta por aquí, que confianza tes no estado físico dos teus xogadores cando volvades a actividade? El xa sabe que é nulo, como cando estamos entrenando tamén, non vai haber problema, pero que chesen antes, como son tan competitivos, é igual que leven un lastre de 50 kilos que ao final que van a sacar as castañas do lume. É o bo que ten, xa chico, son xogadores que mezclan moita calidad, un físico, o prototipo da Costa, son xogadores moi aguerridos, moitos deles, sin máis o caso de Pichi, que aglutina moitas destas cualidades. A verdad que é algo que tampouco me importaría, porque son xogadores que, ainda que teñan sobrepeso, ainda que estén fora de forma, que sei que, que van a rendir o 200%, estén como estén. Ningún mes se poñen como todos. Sí, ainda que non se poñan, van a competir igual, eso faime caso. Bueno, para ir rematando, unha pregunta tamén típica destas sesións. Un adestrador, un porteiro e un xogador cos que ti te quedarías tanto do fútbol da Costa que teñas visto ou que se teñas no imaginario, como a do fútbol profesional ou do fútbol histórico. Dalle aí a cabezola, que sempre son... Pois mira, eu creo que tamén xa che dixen antes, eu creo que son bastante claro, meus equipos, desde que estuvo adestrando, non engañan a nadie. Gostará xo non, pero sabes a que son. Claro que non, o meu prototipo está claro que a nivel tanto defensivo como ofensivo, como de dominio dos partidos de como levo control do xogo, é Guardiola, está claro que... Gustarache ou non como é como persona, gustarache se eres do Madrid, pois terás esa retranca de que non estás de acordo con ele moitas cosas, pero sí que fixo evolucionar o fútbol moderno moitísimo, moitísimo, ainda que se copien cosas do fútbol pasado, ele dulle unha volta de tuerca, penso que é un referente, pero en todo, na maneira de adestrar e sobre todo na maneira de equilibrar un equipo tanto a nivel ofensivo como defensivo. Además está demostrando que podo facer unha cousa
que decían que era muy fácil no Barcelona porque como estaba Messi, pues fixo en Alemania, fixo en Inglaterra. Ainda que me digan, ah, no, era no City, era no, no Bayern, que é moi fácil ganar con eles, pero unha cousa é ganar e outra como se gana. El, o que está demostrando é que a maneira que ten el de ganar que vai ao lado como se fai de ganar, verdadeiramente. E despois un adestrador do máis do noso fútbol real. Pois mira, vou xa poñer máis un exemplo que ao mellor el non conta que o diga, se vai ver. Porque aparte que tuéramos problemas cando ele estaba no Bergantino, estábamos dos, un é Félix. Por qué? Porque temos unha método, a pesar de que ele sí que traballaba, de feito, cando fora o Poballo, fora con Efren, facían un traballo un poquinho máis específico de prevención de lesión, facían readaptación, bueno. Pero penso que coincidíamos con o Bergantino, eso teño falado moito con Javier Lavandeira, que era un adestrador que seguía a mesma metodoloxía que seguimos nós. Ahora, isto non quer dicir que son un egoísta, un egocéntrico, e que o noso que é o mellor, senón que, claro, como a min é a forma que me gusta de adestrar, pois sí que a maneira de traballar os xogos de posición. Estamos falando que ahora é máis vistoso e ahora máis habitual velo, pero estamos falando a mellor de fai pois, 12, 13 temporadas que adestrábamos así 10, 12 anos. Ahora, bueno, a mellor perdome que a fechas. Pero sí que estamos adestrando desta maneira que penso que para min é máis convinte que sí que a levaba a cabo como nos gustaba a nós. Xogadores, un xogador a nivel histórico do fútbol mundial e outro daqui da Liga da Costa que tens enfrontado? Pois o xogador a nivel mundial creo que da historia creo que é Messi. Ainda que temos un directivo no Sonera que é al campo que é barcelonista acérrimo e é anti-Messi, é anti-Guardiola, anti-Messi, xa me dirás ti como se pode explicar eso, pois é así. Penso que non hai explicado, non hai nada que de feito, ahora que estás vendo, ahora podes ver estes últimos meses, partidos do pasado de fai 30, 40 anos, eu creo que hai eses equipos que teñen mérito tamén, pero eses equipos de esas seleccións do 80, do 78, do 74, que esos equipos non xogarían ahora mismo nunha primeira división española con ese nivel, porque evolucionou todo moitísimo, a nivel físico, a nivel técnico, a nivel táctico. E xogadores como a Messi, pues, eu creo que tardaremos moito en volver a ver un xogador como ele. Nos nosos campos, con quen te quedas? Dos nosos campos, mira, eu un xogador actual que eu non sei se dicilo, porque, bueno, además está na nosa categoría. A mí un xogador que me gusta moito é Diego Cespón, do Dumbría. É un xogador que tamén ele estuvera por Carballo, tamén nas escuelas, estuvera en categorías inferiores. Creo que é un xogador destes que plásticos, destes que os ves e que parece que todo é fácil, que todo é sincero que fai. Sí que é un xogador destes que che gusta ver, que che entra polos ollos, sabes? Que é un xogador... Despois, un dos que estaba retirado, que a máis que o sofrí moitas veces como xogador, era Martín Gómez, o do Baio, que era destes xogadores que che creaban impotencia, porque, aparte que coincidíamos, algúnas veces que coincidíamos no terreno do xogo na mesma posición, pois era destes xogadores que se creaban esa impotencia porque se resolvía o partido dun pase dunha acción individual e veía o fútbol por un o sea, dous segundos antes que nós. E porteiros para rematar? Porteiros, aí xa me faz dudar, eu creo que porteiros creo que ahora mismo, de feito outro día falaba con un sobrinho meu evolucionaron moitísimo se os postos de calquer posto de central, de lateral, se todo evolucionou, eu creo que os porteiros cos adestramentos específicos que hai ahora mismo de porteiros é unha pasada, están seguindo porteiros ano tras ano. Eu tuve moitos porteiros que saíron das escolas do Bergantinos, como Diego, como Javi, como Fedello, porteiros, Julián, porteiros que ao mellor non daban un nivel para estar en terceira división en segunda B, pero teñen un nivel espectacular, niveles que antes que fai 10, 15 anos irían sobrados por esas categorías. Pois, a nivel de primeira división, pois, ahora mismo, eu penso que hai tes o perfil de Oblak e tes o perfil de Ter Stegen, que son dos boísimos porteiros, facendo cada un cousas ao mellor que... Primeiro parando, pero despois facendo cousas que lle dan unha seguridade aos seus equipos e que ao mellor
un está máis máis predeterminado para xogar no Atlético de Madrid e outro para xogar no Barcelona. E despois das nosas categorías, pois, xa che digo, quédome con estos, todos os... teño a sorte dos anos todos que levo adestrando, quedaríame con estos, con porteros dun altísimo nivel como Javi Soto, que estuvo en hora na Sonera, como Anso, como Josiño, como Diego, Novallo, como Fedello, como Julián, como Cristóf, tuvo buísimos porteros, a nivel de xachivo, de parar e despois de poder de darle un balón nos pés e que non lle temblaran, sabes? Bueno, Pedro, pois nada, esperamos logo a ver se as directrices da federación nos colocan xa na preferente de cara a temporada que ven e comenzamos a debullar como é ese proxecto do Soneira, do curso que ven. Moitas gracias por estar aí. A ti un saúdo. Chao, chao, Aldo. Venga, chao. Chao, chao.